mía no pasa de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola, benvidos a todos e a todas ao Estrados na Estratosfera. Non teño guión, xa me lío. Non. O programa para todos abollados e abolladas como nós, sabedes? Aquí desde o espacio exterior, falando a través das ondas, no repetidor que hai na Zapateira, en Quack FM, como sempre, aquí ao meu lado, ao outro lado do vidro, para telo aislado, Iván Pensato, o biólogo desta viaxe sin fin. Moi boas a todos e a todas. O que falou hasta ahora foi o filólogo desta viaxe sin fin, o meu colega Víctor Fernández. Estamos aquí, como sempre, traendo cousas cíclicas. Sí. E como boa cousa cíclica, volvemos a ter unha invitada da nosa primeira temporada. Esta vez vennos a presentar unha cousiña moi importante. Hola, Víctor. Que seguramente xa están vendo, se nos estades vendo a través de YouTube. Aquí a miña beira, bueno, tamén a estades vendo a través da cámara, así que máis dá, xa non hai sorpresas en ese sentido. Pero sí, esta vez pues, volve unha filóloga, además, para non sentirme eu solo, porque moitas veces traemos aquí a científicos e están rodeados de xente que non sei que falan raro. Entón trouxen a alguén do noso pau. Enjañámola para volver. E dicía, que tal? Hola, boas tardes, que tal? Eu ben? Pois un placer que nos fixas caso outra vez, Isia. Volverás. Encantada de volver a estar aquí con vos dous. Ostras, que Levonos hai un tempiño poder cadrar axendas pola miña culpa, pero aquí estamos. Pois sí. Pois Isia ven a volver a falarnos un pouco do tema do tradi, que é un pouco o seu mundo, co seu novo disco acabado de salir do forno. Nós, como sempre, vamos a intentar atracala e sacarlle máis cousiñas. Así que, sin máis dilusión, imos aló. Tampouco te pases, que non somos mala xente. Bueno, antes de empezar a que nos contéis un pouco o tema do disco, queria recordavos que somos Estrados na Estratosfera, que estamos na 103.4 de Quack FM, que nos podedes encontrar despois en YouTube, en Spotify, en redes sociais. No, en iVoox xa non, mira, paso de iVoox. Xa quitaste iVoox? Xa paso. Vai. Eu que iba a escutar a partir de ahora. Sí, seguro. Sí, juro. En las redes sociales de Instagram e TikTok, ok. Así que nada, Víctor, comencemos. Bueno, antes de nada dicirche que me olvidé de poñer o cronómetro, así que... Non te preocupes, que xa o puxen. Vale, entón quito eu xa este. Sí, sí. E non nos patrocina Fontiña porque nos preguntaron, pero non. Algún día. Algún día. A Fontiña... Bueno, a Fontiña ainda está. O Freud, sino que nos... Son portugueses, Sí, hostia, ben. Bueno, vamos a empezar xa co tema de verdad. Sí. Vamos a falar aquí con Icía do disco, pero antes vamos a facerlle un sondeo preliminar. Porque... Bueno, pues nosos fervientes seguidores, como recordades, e si veunos a falar aquí das cantareiras. Xa nos siguen desde hai moito pero tempo. hai xente que non. Entón, para xente que non, e si viñan a falar aquí das cantareiras, despois das letras gallegas, a falar un pouco do todo seu ese libro. mundo. E agora volve a falar tamén pois do seu disco. Esta xente é prolífera. Sacan libros, sacan discos. Totalmente. E a ti que sacas? A ti nada. Eu saco o can a pasear e vou... A diferencia...
A diferencia de nós, ela fai cousas. Pero antes de poñernos co disco, hai que poñer algo de contexto. había que poñer contextos. É que eu xa non quería falar do contexto do noso programa, sino que falar era xa do seu contexto. Exactamente. Ixía, unha pregunta. Quen é Ixía? Ixía Varela. Quen é? Xa nos poñemos metafísicos. Como chegamos o que chegamos ahora? Que é el ser? Podes explicar como foi a túa infancia? Todo Cal foi o trauma que che levou a estudiar filología? Outro día vin un reels dunha psicóloga, tío, que decía que se non te acordas da túa infancia é algo moi pouco positivo para a túa madurez. Totalmente. Eu non me acordo de moitas cousas. Eu non me acordo de moitas cousas. En serio? Vale. No, entón estou preocupada. Bueno, tamén é un problema, igual, recordar demasiado a infancia tamén é un problema, que é o que nos pasa a nos. Claro, entonces Estar revocando todo os giros de infancia. isto, o sea, os recordos que teño da Icía pequena é gracias ás fotos. Entón, quen pode falar mellor destas cousas serán meus pais ou a xente que me rodeou de quen fui Icía, non? Pero ti non recordas como foi a túa infancia, non recordas aí algo que che marcara? Como a salida de Pokémon, por exemplo, a nós. No, eu que vía de pequena, vía Martín, claro, pero eu xa non son da década dos 90. O sea, Eu son da década dos 2000. Ui, no. A ti eres da mala generación. Claro, xa. Pero Vale. pregunto, na infancia... Si, eu sempre me acordo coa pandeireta. Bueno, eso xa é algo Eso que sí. marca, claro, por supuesto. Eso sí. Indo a clases de pandeireta, indo a clases de baile. Toda a miña vida, o sea, eu estudiei toda a vida na Coruña, pero os fin de semana, e máis as vacacións, e así, eu sempre as pasei na aldea, e agora vivo na aldea. O sea, teus pais realmente sí que che apuntaron a clases de... Realmente... Claro, non creo que me apuntara. Foi En petición plan, túa, ao mellor. Como miña nai era pandeireteira, Ah. eu xa iba con elas ás actuacións desde que nacín, entonces eu creo que non houbo como esa decisión de pois vamos a anotar a Icía, non, sino que Xa mamaches de cuna, vamos. claro, Básicamente. miña nai era profesora naquel momento, eu iba con... xa fui así, non houve unha decisión como, por exemplo, bueno, haberá que ir á piscina, non? Por facer algo de Xa. deporte. Non foi así. Bueno, si foi así de orgánico, ahora enténdese moitas cousas. Sí, Tamén, sí. a verdad. Entonces despois, que aínda o falaba outro día, nunca tuve un momento de decir que estou facendo tocando a pandeireta, non, foi como o meu día a día durante toda a miña infancia, a miña adolescencia, sigue presente, e entón, pois, agora, bueno, levo sendo profesora de pandeireta 11 anos. Espérate que ahora de repente dinos estou arrepentida da miña vida. No, imaginas? no. Si Desmorónase todo aquí xa. Si volver atrás, faría outras cousas. Vale. Filoloxía non estudiaría. Mira, eso é un bo punto. Porque Pero- iba a preguntar ahora por pero que que- estudiar filología. Pero quero dicir, quen que estudiara filología diría pois eu volvería a estudiar así de una. Eu non. Eu creo que moi pouca xente. Ao final, é unha carreira que... Non estou falando mal de filología, simplemente... Ti, No. ti durante, o sea, o tradi foi como algo totalmente normal na túa vida, Sí. como respirar. Sí. E Entonces- despois empezaron a surdir oportunidades, non? Eu empecé a subir os escenarios cando tiña 14, 15 anos con Mercedes Peón. Pues, Cuidado, empezamos ben. Claro. pensaste algo fuerte, sí. Quero dicir, Sí. como a filla da Amancio Ortega, sabes, xa... Ei, Entón, Casualmente millonaria tamén. sí. sí. A ver, sí. Mercedes Peón, lamentablemente, no, pero eso é outro tema porque a cultura está moi pouco valorada. Debería ser millonaria, non? Pero, bueno, está como máis na sombra, como moitísimos artistas que merecen a pena. Non sei se estades de acordo comigo, pero... Sí, totalmente de acordo. No, pero non te vou a negar. No. Joder, a ver. Entón foi como así que me foron xurdindo oportunidades e digo, guau, este mundo mola, me conste que tuve moitísimo medo escénico, moitísimo. Ostras. E iso é algo jodidísimo. O que pasa que non hai como comprometerse con algo, non dicir, si a tal día hai concerto, ves? E se dis que sí, despois non che queda máis huevos a... Que traballar, Sí. no? Aí, Traballar para mellorar.
Despois chamoume Sés, fixe unha xira con ela e empezou todo. No, estamos en niveles baixos, cuidado. Cuidado con SES. Sí. Podes... Alguén máis? Non sei. Carlos Núñez. No. Metallica, por Sería Sería. unha boa prova esa. En plan, meterlle unha pandeireta, A estaría Metallica guapísimo. gustaba as gaitas, non biches o de... Bueno, isto outro tema. Pero bueno. Korn ten... Claro. A min molaríame con ACDC, It's a long way to the top, if you want Pero rock and roll. a CDC xa están un poquito... Bueno, xa pero... están un poquito... Molaría, non? Embalsamados, Molaría. Sí, molaría. Entón, nada. Despois, eu que sei. A miña pregunta é... Quedas con Peña, porque, claro, é que... preguntábanme un día, que sintes? Guau. Con esa xente. Moi amplia esa pregunta. Moi amplia. Claro, porque tamén, claro, a xente que ao mellor ti empezas no mundo tradi máis niveles baixos, digamos, e despois como que ves a esa xente un pouco inalcanzable e cando chegas a eles, dis, ostras, están con estas personas, pero no teu caso é un pouco diferente, porque xa, digamos que normalizastes moi pronto a élite do mundo tradi. Pero aprendí moitísimo. Claro, Hombre, no, sí, por supuesto. pero quero dicir, non é o mismo o choque que se dá desde un nivel baixo a ver a alguén como inalcanzable que xa Sí. desde a base dicir, estón con esta persona. Sí, a verdade é que eso, claro, agora que eu penso, pois Empeza a desmoronarse. uns xa. anos máis tarde digo, wow. Sí. Pero O sea, naquel momento ti tiñalo moi normalizado, pero Claro. en realidad empezar xa polo tellado, casi. nunca razonei isto. Claro. Aquí Bienvenida. estamos Benvida a Estrelados. Pois un privilexio, claro. Totalmente. sí. Tremendísimo. Aprendí moitísimas cousas para ben e moitísimas cousas para mal. Isto que nos fai pensar tamén é que a veces hai que facelo e non pensalo tanto, Sí. sabes? Eso é unha boa Claro, moraleja. naquel momento nunca pensei, no, Claro, vou facelo e listo. dixen, pa diante. Porque me gustaba moitísimo, porque que sinto? Que se sinte cantando, que se sinte tocando, non o podo explicar. Hostia, E supoño que todos os quedou músicos poético aquí. vos darán a mesma resposta. O sea, eu sempre disco que é un puto orgasmo, sabes? Bueno, Moi bien. Sí. Eu sabía Me que puña, interesa ese tema. eu sabía que puña caras raras cando estaba ali no escenario e dixo, Claro. esta muller que lle pasa? Claro, a miña cara é un pouco destreñida, pero Te preocupes, eso a Vítor non lle pasa. No. pero é como que te metes nunha aura, sabes? Porque normalmente o que cantas a veces con polo ti, con polo con un porqué, ou con polo porque che pasou algo, bueno, por un porqué, va. Entonces, cando estás interpretando eso, é como levarte a ese momento, ou non o compuxeches ti, pero esa canción imagínala con algún momento, non sei. O sea que para ti a música literalmente evocache emocións. Sí, Bueno, Fran tamén falaba un pouquiño desto, de que cando Fran subía... falaba deso, pero sí que é verdad que Fran tamén nos Como vendía que- unha cara máis jodida, non? Sí, que él pero como que que- se poñía moi en serio, que Claro. traballaba demasiado. Sí, pero Se tamén meteu moita dicía caña. que cando traballaba muitísimo antes de, porque despois cando subiu ao escenario Tes era que como disfrutalo. entraba en piloto automático xa e podía disfrutar do momento. É que como- moitas veces, por exemplo, por exemplo, cando estuve en el Lorient, había 15.000 personas mirándome, non? Está hoxe en plan moi subidita. Está aquí, sabes, en plan, No, porque que eu traballei con este, con Pues aquel. fai no ti. E se eu penso hoxe, digo, hostia, Hostia, fixo puta. Pero naquel momento ti non ves nada, o sea, ti estás ali diante deste micro, non? E dis, pois teño que facelo. Encargaronme isto e teño que facelo, sabes? Despois baixas e dis, ostra, o que vivín, tío, que privilexio. E como a eso moitísimos momentos. Supoño que mentalmente ti tamén tiñas o chip de que xa o facías desde fai Sí. 50.000 anos e fixotelo igual. E non é o mismo, por exemplo, si me teño que poñer a bailar, pois non sei, ballet, Sí, claro. que non aí- sei, claro, pois seguro que subiría hiper mega nerviosa. Que subo igual, E agora relaciono isto con outra cousa, pero antes vou acabar. Pero como é algo inerte en min, Que inerte. Inerte no, intrínseco, que es Intrínseco. perdón, sí. Inerte que está morto, Sí, sin no. Perdón. Era moi raro eso. Sí, no. Perdón. A veces eu sí que estou inerte, non te preocupes. Teño que revisar o dicionario.
Como é algo natural, Innato, podía ser dicir. innato, que me sae do Sí, sí, corazón, pois... Claro, pero aí tamén o tema do talento está tal, porque ti é rollo de que crecestes con eso. Sí. Entonces, o talento en realidad que é para ti? Esta é unha boa pregunta, porque Sí. a Fran pregunteño, pero Fran non me gustou a súa resposta, porque era como que necesitaba moito entrenar, pero para ti, así o talento, que lle chamarías? Pois alguén virtuoso. Pero virtuoso, porque, quero dicir, talento non Claro. pode ser... O talento pódese traballar ou pode nacer en ti. E todo o mundo somos talentosos e talentosos nalgo, non? Bueno, hai algúns que parece que Dios No. malgastou unha vida con eles. No. Quero dicir, eu si teño que poñerme a palillar, Iván sabe. eu Sabía, pero... non... Pois tería que traballalo moitísimo. Claro. E encantaríame aprender, por certo. E teño alumnas palilleiras, teño que... Bueno, pero eso é un capítulo Aparte. de outra vida. Xa está amenazando con volver unha terceira vez. Pois tería moitísimo que practicar e aprender e traballar e podo ter talento ou podo palillar e na máis. Pero igual si ti de pequena, si tu andai fora profesora de palillo, Sí, iría che aprendendo pouco a Sí. pouco e ti ahora Sí. sería tan natural como o que estás facendo Sí. agora, non? Básicamente. pero Claro, eso é o punto... vamos a ver. Hai cousas que se poden traballar e conseguir. Eu creo que unha persoa virtuosa da voz ou a ten ou non a ten. Este é outro punto tamén importante, o sea, hai unha parte de traballo, pero tamén hai outra parte que... Conste que, quero dicir, Sí. eu non estou dicindo aquí que eu sea unha excelente cantante ou cantareira ou que sea, pero... estás pisando os soños de moitas persoas. Dicíndolle, mira, non tes... Claro, pero eu pois vexo moitísimas veces nas miñas clases ou cando estudaba no conservatorio, non, xente que viña a canto que por moitas Non horas daba, que non? pasase eu non me gustaría ser a profesora ou profesor desa persona porque ten que ser super mega frustrante que ti queiras cantar, podes mellorar a técnica, pero ao final cantar conleva expresión, conleva emoción, non? Bueno, E tamén depende físicamente das túas cordas vocales, Sí. que, que non podes cambiar. claro, pero tampouco. ti mira, por exemplo, Evaristo, o de La Polla Records, entre outras cousas. Ou Kiko Rivera. Claro. Bueno, Kiko, a ver, Xa quería me falar de encanta alguén tampouco, con pero- éxito, sabes? Bueno, Que quería falar de alguén con vamos éxito. a ver, o ano pasado Cun Kiko recorrido. Rivera veu a Micaela de Buño Pero, a ver, é un... espera, A ver, eu quería poñelo porque dentro do que cabe Evaristo ten talento a hora de escribir as letras, Vale. ten así unha Kiko filosofía Rivera que podes... pensará moita xente que sí tamén. Claro, No. ves? Igual non pensa que ten talento, nin que é bo, pero ten éxito igualmente. Ese é o rollo. Claro. Éxito no sentido de que é Entonces, comercial, ¿no? entonces aquí estamos confundindo o éxito co Co talento, talento. Quizás a efectivamente. nosa sociedade tamén ten moito problema con Porque eso. hai moitísima peña que ten moito talento e non é exitosa. Volvemos ao que falamos Ese é o ao principio. Bueno, vamos a saltar a outro tema porque isto está se nos indo dar. Antes de ponernos xa no disco, quería preguntar, despois de todo o que nos contastes, por que filología? O sea, por que che dou por aí? É que ten que ser isto público. Si non queres, no. A ver, Podemos pasar ao no, o sea, é que eu penso que con 18 anos é moi complicado saber que queres ser. Totalmente de acordo. Non? Entón, claro, arriesgar a túa vida a estudiar unha carreira artística sabendo no mundo en que vivimos. Espera, estás intentando defender a posición de estudiar filología ante unha carreira artística porque a carreira artística non ten salida. No, a de filología tal baila, pero... Claro, non quero no, ser toca... pero eu que sei, sácalo máster en profesorado, estudas Sí. unha oposición, mal que mal, tal. Pero, non sei, a nosa cultura no noso país está pésimamente valorada. Queres dicir entonces que estudiaste filología, entendo que galega, non? Sí. Para Porque na casa intentar... decíame non porque non quero que vivas de nós toda a vida. Entón, claro, coas súas razóns, non? Porque eles decíame, ti estudia primeiro algo no que poidas traballar fijamente e despois o Xa que veremos. queiras. Que pasa? Que 7 anos despois
estou vivindo da música. Uh-huh. Quen o pensaría cando tiña 18 anos? Nadie. Non, pero Pero ese é un moi bo mensaje. O sea, non estou dicindo que non estudides, chavales, pero o resumen é, ti estudiaches algo, porque, bueno, no mundo que vivimos, Sí. ter un título de que che permita tal, pero realmente ti, facendo o que queres, estás te ganando a vida. sí, Eso é un mensaje moi poderoso. sí, é sin, o sea, estudei o conservatorio, pero eu quería facer, Bueno, tamén estudiar. pois, quería entrar na escola de arte dramático, bueno, meterme nese Non tires- mundo. non tires Xa me Cuidado poño con nerviosa. Mencicia. Xa me poño nerviosa. O teu disco, a ver. El disco, cía. Quería facer outras cousas, igual pirarme a outro sitio de Europa, a estudiar nunha escola de música, non sei o que sería de min naquel momento. Porque agora vexo con outra perspectiva 6 anos máis bella, 7 anos máis bella, Claro. 19, 20, 21, 22, 23, 7 anos máis bella, Notase que eres de letras, verdad? Creo que estaba vendo un déjà vu, porque creo que da primeira vez tamén convertirás un error matemático, non me acordo en que. Seguro. Sí, que había estaba unha meu irmán. había unha persona dicindo, notase que é rubia. É verdad. 7 anos despois. Es como un déjà vu, como si ya hubiera vivido esto. Sí, sí, sigo sendo a mesma persona. A Como ver. podedes Bueno, ver. pero en resumen creo que é un moi bonito mensaje o feito de que vivas No. de facer o que che gusta. Sí, Mas tamén- teño esa sorte. Tamén está ben o tema de que tiñas o de ter unha rede de seguridade por detrás tamén está ben. Quero dicir, podes dedicarte ao que che gusta, pero ao mesmo tempo preparar algo por si sale mal. Que oye, o sea, estudei filoloxía, gustame moitísimo máis o que é a gramática que a literatura, aínda que a literatura tamén me mola mogollón, pero o ano pasado escribín con meu pai 2 libros, este ano vamos a sacar o libro das letras galegas tamén, entón, sobre Begoña Camaño, quer dicir, todo iso que aprendín na carreira, Vale para... Servir. aplico en moitas cousas do meu día a día, obviamente. Entón, Na túa música, no mundo do tradi. tamén, claro, porque intento que as letras que canto pois sexan o máis correctas posibles lingüísticamente. Temos despois unha Bo- pregunta bo- en torno a eso. Bo melón que acaba de tocar aí. Pero non o vamos a abrir agora porque Vamos a senón abrir o final. xa sería o programa inteiro de eso. Mentaches as letras galegas, vamos a decir. Que as inventei? No, mentaches. mentaches. Eu non son filólogo, pero sí vocabulario tamén, Bueno, a veces. A veces. Que tal? A veces digo, cuchara. Taca ya a comer. Que tal o ano do tema das letras galegas? Deseando que máis- acabara. Sí. Sí, No, Eso. pero moitísimo curro. O sea, Claro. deseando que acabara positivamente. Moitísimo curro. O sea, entonces ahora este ano notouse a diferencia. Sí, ¿no? Sí. O sea, es como la moda de las letras Sí. galegas de las cantareiras, Sí. se acabou. Eso que decían cando foi o boom das tanxugueiras, agora as letras galegas, ui, vai aprender moitísima xente a tocar a pandeireta, Nada, ¿no? Eu creo que xa vos lo dixen da outra vez. Igual. Teño moitísimo alumnado, moitísimo, pero non veñen porque foi o ano das Porque letras as galegas tanxugueiras. ou polas tanxugueiras, non, o sea, veñen porque lle coincide. Que hai épocas boas e hai épocas malas, e agora, Sí, como pois, todo. polo menos no meu ámbito como docente da música tradicional, está sendo unha temporada positiva. Eso tamén creo que xa faláramos, quizás o tema das tanxugueiras e tal, sí que entraba máis pa xente Que non ten ninguna relación con co tradi. isto, exacto. quizás máis en ciudad, cousas así, castelán falante seguramente, Sí, non? sí. Un pouco ir veis nese ao tema. final é un punto medio na música. Que Sí. si as tanxo non son tradi total, pero tamén son música moderna, entón pois pode Sí. estar. É máis fácil auditivamente de conquistar a Claro. esa xente. Sí. Sabemos que nos traicionastes, además. Porque así ahora poñen tensión a todo o mundo. Ui. Porque onte fostes a TVG. Lo Onte siento. fostes... No, Enhorabuena, joder. enhorabuena. A Está ver, de coña, como é que, podes comprobar. A ver, Todo día además, está de coña. fostes a un programa que dentro do que falamos hai pouco, que a Mm. gallega pois ao mellor non ten unha extensa Programación cultural, Jaime, Exacto. queres decir. que teña de música, de literatura, do que sea, entre eles que hai a revista, non sabemos ainda moi ben por qué, pero fostes ao lugar, O lugar. que é ese programa que quizás vaya a sobrevivir hasta hasta Por que lo menos hasta que Jalloso este Exacto. aí. Impertérrito durante moitísimos anos, lembra? Sí. A ver, Jalloso non creo que porque se o poñen fora ahora, que indemnización lle teñen que poñer claro, Se dijo. económicamente, No, pero- pensas que no, pero eso Referíame que
que o lugar leva moitos anos facendo o mismo, Sí, ¿no? por De supuesto. Sí, levar además o todo o mundo folclore. di non vexo o lugar, Sí, pero, pero onte sabes. estuve no lugar xente que diste, que faz vendo o lugar? Pois estaba vendo o lugar e eu non avisei a ninguén Sí, que porque iba de ao lugar. pasada ya diste, hostia, mira... Sí. No, máis que o lugar queiras que non ten moitísima... Porque estás o viernes na casa e que poño na televisión, pois para ver Telecinco, pois Bueno, é que era un programa que sempre apoyou, se nutriu de o folclore gallego, Sí. tradi... e onte estaba baile. treixadura, así que a min molanme moitísimo Bueno, e pasei moi ben. Eu son máis do viño, pero... Ah, Ribeiro. Pues No, pero, Jodello. joder, sí que é un dos programas que a día de hoxe pues, podemos eso, dicir Sí. que defende a cultura gallega. Sí. Podería estar máis presente, pero eso tamén é outro capítulo. Unha de calo todavía. Sí, eu creo que podería estar máis presente a música Que tal a experiencia? galega. Xa nos falastes do malo, fálanos ahora aquí a É a cámara do terceira bo. vez que vou. É Sí. algo efímero, o sea, non... Como efímero, en que te refieres? Efimero no, porque vas unha e outra vez. Eso sigue. Pasei por ali nada, 4 minutos e todo, a televisión é ra, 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 Sí, claro. eso sí. super rápido, entonces xa como que non és consciente de que estás ali e despois, claro, tampouco és consciente de que estás na televisión. Xa, xa. Pasa todo tan rápido que Sí. non che dá tempo Sí, a... sí. Parece todo moi grande, é todo moi pequeno, Sí, entón... en na tele está todo tan preparado, o segundo, sabes, que non Sí. podes desviarte Sí, un mínimo. sí. Pero bueno, Entón, que saliste na tele. pero tampouco está mal. guai, sí. A verdad que a canción que fomos presentar pois pareceme moi íntima, moi bonita e disfrutei no moito. Que eso, supoño que será unha canción deste disco. Non, Ai, ojalá. xa me rompes. Deixei ali un disco ajalloso Para que poña aí no coche. para que o poña no taxi cando traen Que a va, Coruña. Jallos eu creo que vai en coche, conduce e ten No, lector de que CDs estaba o ainda. taxi esperando por el. Como vai rompeste conducir? la magia. Ti pensas que é como a ti, joder. Bueno, Eu, No, nos imos e volvemos no coche Eu que e quería- pagamos nos o gasoil, pero... Está caro o gasoil. dicía, que che impulsou a gravar Mens? É que Cal foi o... no, pero que nos diga primeiro, que nos fale do disco en Claro, general. esa é a pregunta. Porque, claro, aínda non presentamos o disco. Eu quería agora facer así o nexo ca canción, pero xa me tronsou todo. Pero para falar en general primeiro, que che leva a gravarlo, despois que nos fala das cancións. Moi Vale, ben. vale. Pois nada, é que realmente esta música eu quería metela no libro, non? Que escribimos. O que pasa que estaba sendo moi optimista porque escribir libros leva o seu tempo. Claro. Entón, gravar un disco tamén. Co cal foi complicadísimo. Claro. E despois, imposible. Entón, dixo, bueno, pois unha vez que se calmen as augas do libro, pois acabo o disco. E tiven sorte, e acabei, no, antes do que pensaba. Xa o presentei o 20 de decembro do ano 2025, o sea, o ano pasado. E nada, que me levou a gravar o disco? Pois que iba a ir no libro, porque queríamos que o libro levase música. E entón dixo, bueno, pois se non vai no libro, pois xa empezo pois o meu traballo en solitario e saco o disco. Para documentar un pouco o que explicabades no libro, Sí, ¿no? Básicamente, sí. da música tradicional. Sí. Entón as cancións son todas tradicionales ou Sí. tes algunha feita No, por ti? son todas exclusivamente? tradicionais. Sí. É que hai algún aí que sona moi da hora tamén. Non sei se é a Sí. música ou é... Porque, bueno, quixen romper un pouco algunhas cancións soamente facelas a voz e a pandeireta, que é realmente como as vellas cantaban. Sí, Sin o tradicional. ningún, sí, o tradicional puro e duro, sin lucirme, sin nada, o sea, o que me sale do corazón naquel momento que o gravei, que de feito foi, estiven gravando en Disques e Estudios, que é de Rubén Montes, que é o técnico de, entre outras persoas, Carlos Ares, Baiuca, pois me ali diante do micrófono e dime, veña, play, cantei no tono que me no tono que me saliu, quero dicir, moi directo. O máis puro tradicional, non? Sí, Básicamente. sí. E despois, pois sí que hai dúas pezas, que é a primeira e a quinta, Mens e a Salo, que levan un acompañamento musical que é un baixo eléctrico. Quixen experimentar e gustoume. Sí, a mí tamén me gustou moito esas... Co baixo notase como máis
non tan tradicional, non? Nótese como Sí, máis non é como nada de ida de olla, Sí, no, claro. pero tampouco é algo simple. No sei, a mí gustaron. Probar antes nuns concertos que dera por Madrid e a peña gustoulle e dixen, bueno, pois veña, Pois venga. pois vai así. E nada, chámanse Mens, o Pormeiral, por todo o fondo, as Torres e a Salo. Pois tamén un pouco por guardar os nomes dos lugares da parroquia de Mens, porque igual que os apodos se están perdendo, pois moitas veces a forma de chamar aos lugares dunha parroquia tamén Sí. é Xa queda como solo sí. o pueblo, non? O Sí, concello no, moitas veces incluso. que non? siguen estando os lugares, no? Pero a xente nova xa non coidamos Sí, pero en tanto Camariñas eso. tamén pasa. Antes era Camariñas e Buría e agora é solo Camariñas en general. Claro. Xa, Buría era como un pueblo aparte. A zona Non da era aldea. como, era un pueblo aparte. Pero Entonces ahora xa todo Camariñas. o crecimiento, pois, levou. E por que estas cancións? Por que escolleste xusto estas cancións? Porque escoitei nas no Apoi cando estábamos facendo o traballo do libro. Elas cantaban moitas melodías diferentes, pero collín realmente as que máis me gustaron naquel momento, que igual as escoito agora e hai outra versión da Muñeira ou hai outra versión da Jota. Pero estas porque naquel momento sentín Claro, a ver, así tamén se transportan a ese momento no que as escuitaste por primeira vez. Sí, Que nos falaste antes agora, xa? sí, Mencionaches o tema de que fixestes concertos en Madrid. sí. Vas facer máis concertos, Sí. entendo. Onde? Este é o momento, Dai- este é o momento no que en Instagram poñemos publicidade. Podes venderte o que ti queres. Que en Cuac non se pode facer publicidade, coñote. Pero ela pode facer publicidade de si misma. É que o concerto que teño próximamente non é público, entonces, Vale, entonces ainda non o o podo decir. público. Algún público? Non teño ningún. Todavía non? O sea, teño pendente unha viaxe a Barcelona, teño pendente unha viaxe a Madrid, pero nada. A verdade é que agora mesmo estou cantando coas fillas de Casandra. Va bene. Entón, aínda que lle dou prioridade ao meu traballo persoal, estou moi feliz con elas, empezando a vivir unha experiencia nova, unha etapa nova con elas, estou moi ilusionada. Bueno, bien, Entón, me pois, parece bien. tamén me estou centrando moitísimo neso, pois porque estou moi cómoda. Porque ahora mismo comes de eso. Sí, sí, bueno. Más, Sí. más justificación que esa non hai nada. Nada, estiven en novembro no Xapón, volvo este ano Epa. a presentar o libro, sí, o disco. O disco. O libro tamén, pero Si vai ser sale, máis Jundi. vai ser máis complicado o libro porque non sei por que falamos linguas distintas. Claro. Entón cantando non me queda outra que cantar en gallego, así me entenden ben, así non, pero si teño que falarlle xa. Sei Claro. un pouquiño japonés, pero Arigato gozaimasu, ¿no? Sí. Bueno, Estas Watashi wa itia desu. Aí sí que nos falas de Japón. Que tal esa experiencia que tuestes? Porque Maravillosa. non só do viaxe, sino refirme a porque estuestes enseñando a unha japonesa Sí. a música tradicional. Sí, é tamén dicir que a tendes que invitar aquí a Estrados na Eu xa Estratosfera. che dixen que a invitaba, por Porque- cierto, girándome nun concerto, dixenche, tes que volver coa japonesa. O 22 de abril chega a miña casa. Vai estar hasta o Carme de Camariñas. Hostia. Marcha despois do Carme. Porque lle gustou tanto vivir a experiencia da danza de arcos que, nada, xusto son 3 meses de residencia o que pode estar aquí, co cal quere un pouco vivir a miña vida, miña pobre. Porque hai veces que é maravillosa, non? Pero porque me di, no, eu Como- quero ir como para todas. As contigo cousas para... vense tan bonitas desde fora. Sí, verdad? No, pero ese choque cultural da Eles japonesa. son moi diferentes a nós, tío. Por eso. Nós somos moi vivos, moi non sei, disfrutamos moitísimo da vida, aínda que nos pareza que non. Eles son moi monótonos. Non, aburridos non é a palabra. Eles traballan hasta morrer. Claro. Eles viven para traballar e nós traballamos para vivir. A veces sentimos que no, pero hai nos peores, queres Sí. dicir. No, pero Sí, porque falando unha vez con un veciño, decíanos, e como sodes capaces de coller as vacacións para viaxar? E Non o entendía.
Claro, nós decimos que respondemos. Claro. Porque antes non se entendía eso. Antes non se... Pero estamos viaxaba falando tampouco. de que ali, claro, haberá novas xeracións que en Tokio non creo que pase que a xente viaxa, pero esa xente maior das aldeas Sí. que se xubila e sigue traballando Sí, porque sí. non conciben a vida sin Porque é a traballar. súa cultura. Exacto. Bueno, aquí non é tanto, pero as generacións antes que a nós sí que lle pasaba Sí, moito. sí. Non porque, tanto eso, sino como bueno. que a súa vida é o seu traballo. Por eso moita xente cando se jubilaba era como... Caían en- ahora Ahora que que fajo? fajo. Caían en depresións, ainda siguen caendo Sí, moitas siguen persoas. Sí. Nos ahora como somos polifacéticos, non? Temos o noso traballo, pero aparte temos Sabemos- hobbies, outras cousas. Sí. Que os hobbies a veces casi son como un Casi un traballo. traballo. A Pero bueno, veces. isto é el mismo tema que siempre sacamos. No, pero eu falaba sobre todo de como que dixestes antes que aquí parece que non se valora a cultura que temos. Como Porque ves ali- desde fora ela, como ves que a valora, sabes? Que nos podes dicir aí a súa experiencia en ese Ali asunto? ela dixo, mira, van vir unhas amigas miñas que son gallegas e tocan a pandeireta. Van dar un concerto, vale? Sí, tendes de presuposto isto. Pimba, ra. Sí, eso aquí non pasa tan O sea, non houbo que sentarse e pelear para pedir un presuposto para tal, é pequeno, non nos chega, tal, non houbo que pelear eso. Sin conocernos de nada, porque que me digan, vai, non sei, Beyoncé, que é mundialmente conocida. Vou poñer ese Sí, sí, exemplo sí. porque Fíxome frase así, pero... ostra, ben Beyoncé, Hmm. temos que pagarlle o caché que nos pida. Claro, non? pero creo que, Nós non éramos ninguén. pero con creo que iso. esa xente dalle moito peso tamén a outras culturas. É o tradicional. O tradicional de outras culturas, sabes? Ela estaba moi contenta porque decía que todo que se vía ali de España era todo folclórico, ole. ole. Entonces que estaba moi contenta de que nós introducíramos como a cultura galega alá, porque, claro, ela moloulle moitísimo. Ela marchou daqui de Camariñas tocando a gaita, tocando a pandeireta e palillando. Entón, claro, a tipa é unha virtuosa. Claro, douse cuenta de que España tiña máis cousas. moitas cousas culturales e sevillanas. non só os sevillanos solé, que é Exacto. o que che venden desde fora. Non? Exacto. Entón, nada, pois demos ali un concertiño. Eso para toda a xente que non quere outros idiomas dentro do seu país, vale. Sí. Eso significa riqueza cultural, xente, Que do E idioma, aplaudían sin entender, co do idioma claro. vamos a falar, porque aquí xa vamos a abrir o melón. porque ao final tamén é o que dixías ti transmites emocións, Sí. non só un idioma, non? Vamos a Mita. falar. Non sei se as transmite, pero intento. Inténtalo. Vamos a falar de idioma, sí, vamos aquí a falar de idioma que... No, porque, a ver, vamos indo chegando ao final, non sei canto que tempo nos queda, pero... Bueno, quedan 19 minutiños aínda. Bueno, entonces, pero bueno, vamos a... Non sei se vistes que hai pouco. Bueno, unha- espera, entón si quedan 19 minutos, deixademe acabar o Ah, bueno, dejar bueno. unha. Vale, sí, sí. No, sí. Entón, a ela quedoulle como temos que facer algo aquí, en Japón. Entón dixenlle, ostra, Haruna, é que eu vir a Japón é unha ida de olla, tía, que son moitas horas de avión, moitísimos quilómetros e tal. Pero unha vez que estiven ali cambioume a forma de pensar, porque é como que me introducín no seu mundo energético, porque Sí. eles van moito con energías. Flipei porque van moitísimo ás termas, e non aquí normalmente quen vai ás termas son os abuelos pa o tema da artrosis Sí, sí. No, pois ali un día da semana ti vías a calquera rango de edad nas Sí. termas, non? O sea, como... Para meditar, non? Sí, Ou para desconectar. exacto. O tema sí. dos baños, e así tamén. Sí, o sea, é como que hai cousas que me gustan pois porque eu son unha persona moi activa, moi Un culo inquieto, non? un Que culo lle chama? inquieto, te salía como Non se nota que seas inquieto. no, ¿verdad? Entón, bueno, pois estamos intentando montar ela en Japón e eu en Galicia pois unha especie de asociación, porque unha casa galega non pode ser, porque para montar unha casa galega ten que haber galegos e non hai galegos, pero non Non hai suficiente non. densidade de población. Entón, unha especie de asociación, porque Amigos ali... de Galicia. Sí, vamos a- non sei como lle chamar. Pode ser manar, ao mellor, dous... Sí, 2 concellos, pero eso é máis complicado, porque os concellos... Pasan. Hai políticos, queres dicir? No, a ver, para un concello pequeniño como Camariñas ou Malpica, facer
ese Sí, hermanamento pode ser moi moi complicado. sí, Sí. eso é verdade. Entón, pois queremos que sea o concello de Hashimoto, que é onde ela está, o sea, apóianos tremendamente, a Xunta de Galicia pois tamén. Bueno, Ese tamén... Vale. Sí, bueno, porque hai xente boa e traballadora en todos os lados. claro. Métenos fora ao final. Métenos fora No, ao que son final. funcionarios. Entón, abrir como un centro, unha asociación donde, pois este ano vou volver eu, non? Pero que para os anos seguintes, pois que calquera persona, e xa que estamos aquí nun micrófono público, calquera persona que pense que teña algo que ofrecer, por exemplo, eu teño moitas ganas de que vai un artesán de pandeiretas, que vai unha palilleira, non? Que poida ser un centro Hai que falar con Antía. Que lle enseña a cultura... que vaya, que ofreza o seu, Claro, non? que vaya Antía A ali cerámica, a facer cerámica. Sí, Entrevistamos a unha muller. Calquera persoa, sabes, de decir, pois facer unha programación anual, non, eso ten que ser unha vez ao ano, Pues, non, porque parece un proxecto chulísimo. non se pode andar viaxando todos Sí, os claro. meses para lá, para aquí. E ela o mismo aquí. Eu conocín a unha veciña dali que conserva o coto é como unha arpa, pero Sí, de que chan. porque leo Conan, el detective. pois a Para que- señora esta, cando me veu tocar a pandeira, dixo, guau, kawaii. E falou comigo e díxome, necesito que leves un coto para Galicia. Eu, pero como vou levar un coto para Galicia que mide 2 metros? Claro. Que son enormes, sí. Trouxeno, teño no salón. Ostras. Entón, que ela veña aquí Pero e como que... trouxestes eso, tamén cuidado. Atención a todos os que quedan. Facturando. Sí, facturei, no? Sí, A pero- señora dixo, nada, non te preocupes que... Bueno, non mo dixo en gallego, Pero, obviamente. pero quero dicir, facturando ainda así. Meteron nunha eso- caixa moi ben postiño, aí está. plásticos, moi ben. Achegou en perfecto estado, a verdade é que Son sí. japonés. No, máis, que Sí, sí. é algo moi delicado, que eso con Claro. levar un golpiño... Sí, ela decíame, cruzo os dedos para que che chegue ben, sabes? E chegou. Espero que che chegue e chegou, mandeille un vídeo e... Sei tocar unha canción, Sakura. E máis o himno gallego, tío, porque cando fixamos o concerto, Tía, pareceme increíble. estudiaron no coto, o sea, foi brutal, co bombo este japonés, o Sí. tradicional, co coto, a jaita, a pandereta, montamos, ao pasar por Camariñas, Buah, vaya mix de culturas, himno gallego e o furusato, que é unha especie de himno do concello ou da región de ali. O sea, Faltaba canción de Dragon Ball en gallego e xa estaba. é que Ese nexo. vos imaginades en plan trin, tocado no coto, non sei, que se ti ali en plan a non sei cantos Espera, kilómetros hai da un casa. vídeo de eso, por favor. Sí. Joder, pues ya no lo pasarás. O que Sé pasa que íbamos vestidas de tradicional ¿Y cuál es el problema? que tiña un problema na falda e teño a mal posta. Entonces, Bueno, pues non sei cortamos a falda. Porque é como en plan, Dios mío, como non me puido dar conta Pero de que tiña... sabes, subimos Sí. os márgenes e O que xa pasa está. que quedaron de mandarnos os vídeos profesionales e aínda non os temos, e os vídeos que temos son caseiros, pero bueno, mando por Bueno, a ver. Entón Está ela aquí. vai vir aquí e Pues claro, a ver se trae un coto Sí, e... temos que entrevistarla. Sí, E sí. tocades nos algo aí Sí. a coto. Co coto non sei, traer un A ver, coche... o coto aquí igual vai dun lado a outra da mesa, cuidado. A pandereta, sí. Chamamos a que nos faja unha reforma en Cuac. Bueno, pues increíble o proxectazo, eso, pareceme Sí. impresionante. Sí. Pois sí. Pareceme O sea, impresionante. calquera persona, porque eles son super abertos, Pois nada, o proxecto está empezando, ela vai vir ahora aquí e quere conocer pois as vellas que tocan a pandeireta, ímolo subir todo ás redes sociales, imos facer como blogs Boa idea. de pois unha vida dunha xaponesa en Galicia, Sí, sí, despois sí. pois unha galega en eso, Xapón. eso hai que difundilo, o sea, ese encontro de culturas, sobre todo a importancia que lle dan a cultura gallega outras culturas. Sí, porque pareceme increíble. non somos tan diferentes. No, Só nos separa a lingua, pero despois os motivos culturais Pero son se dixestes os hai un mesmos. momento que eles eran como máis tranquilos, eran máis monótonos. pero está Aclárate. falando de personas. Ah, vale. Personas, dos sentimientos das personas. Eu digo aburridos porque lle dixemos Haruna, cando acabemos o concerto imos de festa en plan a celebrar que non Ah, saliu de claro. maravilla.
Dixo, no, eso aí, non sei. A festa xa era o concerto. Claro. Non Eso sei está. a donde non hai discotecas aquí, nin, non sei, un bar de copas, vamos tomar uns viños, Un tal. saque. E dixonos, vale, vou vos levar a un sitio. Eran as 6 da tarde, Dios! Aquí é un sitio de copas, tal. Era un restaurante para cear e poñían chiviño e nomás. Xa. A eso me refiero, non é a cultura claro. do fiesteo, digamos. Perdona, No. a cultura do bar en Galicia tamén é... Pero non é do bar, é da festa, celebración. Sí, pero É máis latino, o quizás. bar como Eles non- centro de reunión, Sí. como centro Sí, de... sí, eso nada. O sea, Claro. cafetería é para almorzar e nada máis. Pero, Claro. eh, Para non ser un sitio onde se fan negocios, onde fas amigos, onde... Sí. Cerras tratos. Exacto, é un sitio que... vamos cenar e... Xa parece que son de Camariñas. Bienvenida al lado oscuro. Que estás a 25 kilómetros, 30, tampouco... que, entre que vou todos os jueves ali. E se É me que o di pega... como quen, oh Dios! Están apestadas, sabes? No, Está me entrando a sarna, está me entrando a sarna por aquí. Que me gusta Eso que moito están vacunadas, cando dicides bon Xapón e cousas así. Este tipo ten encontrar algo Camariñas, tío. Non, Non- esa non- frase non podemos dicila constantemente. Non che, no, para nada. pero- No. Pero eu dixo, vamos cenar por aí tal, e despois sempre hai un sitio onde ir tomar unhas copas e bailar un anaco, Sí, tal, claro. non? Ou montas unha jaiteirada, tal. Eso ali non pasa. É máis, en Galicia, en países latinos, digamos. Sí. Ese fiesteo Sí. de diverso tipo É hai que no... Pero- a festa non é só festa. Exacto. É algo máis. Más. É como- socializar, Sí, exacto. Aquel día acabou o concerto e a xente marchou, non? Claro. Por exemplo, en Lorient, acabas o concerto e igual estás nos bares tocando, non? Pois, ou en Irlanda, esas cousas non existen. Entón, para min, eso é quitarlle como vidilla á vida. Sabes? Sí, sí. Sí, É como, que nos... perdón, ás 7 estábamos no auditorio, comemos unha bola de arroz ás 12 da mañá, Tiña pulpo, polo menos. tiña un pouco atún. Bueno, Que aínda por riba non estaba moi boa. isto está grabado ahora. Vamos yo enseñar a Harun. Ela sábeo. As dúas estábamos tocando, acabou o concerto ás 4, 4 e casas. media, tal, pa casa. E nos Haruna como que pa casa, che. Claro que culturalmente nos é celebración, é dicir, Claro. sáleme mal, hai que ajoar as penas, sáleme ben, hai que celebralo, pero sempre hai que facer algo. Que non quere decir que esteamos todos os días de festa. No, pero hai días... cada X. Claro. Sí. Claro, estábamos, é que ademais era o 30, non sei que aniversario, non sei se o 35 aniversario da creación da cidade de Hashimoto. Esta é a de... Que aquí sería un festón de la hostia, é dicir, Claro, que aquí traeríamos a París de Noia polo menos, sabes? Claro, que este é o de bebo ocasionalmente, pero as ocasións presentes bebo a menudo. Non, eles a ocasión é moi tal. Claro, joder, estamos celebrando o 35 aniversario da creación da cidade. O Uf. concerto é tririri, ti, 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 que moi ben, Pero Sí. despois cerramos Pero as se portas acabou. e a dormir. claro, eso non pode ser. Última anécdota. Cando chegamos, a xente era moi fría, non? Nós fomos a unha casa donde tiñan a intención de Vamos ver. De que? alquilala. Vale. Entón Haruna díxonos, claro, nós chegamos, hola, que tal? Picos, abrazos, tal, non sei que. Uf, eso non lle gustou. Demasiada No. cercanía. O contacto físico eles non o levan Cero. nada ben. Cero, entonces díxonos Haruna, é mellor que antes de... Facer un contacto facer físico, miremos. Exacto. A que o seu saludo non nos damos a man e tal. Sí. É que eles non dan a man. Eles Eles fan a fan así, reverencia. e despois están todos Enchepaos. chepudos, porque claro, tan seguido así raro. Así como Pablo Iglesias, tío. No. E despois, cando marchamos, choraron. Abrazos, bicos, non sei Claro. que. Claro. Porque lle levamos un ser, unha forma, os rapaces, os veciños non salían dali. Claro, pero Viaxaron con digamos nós. que de primeiras non o dan todo xa. No. Esperan un pouquinho Sí. máis que a nós. Pero Que tampouco está mal. pensábamos que iba a ser moi complicado, porque poñían lo difícil, pero claro, despois fixemos unha tortilla, un arroz con cousiña. Polo estómago onde se gana xente moitas veces. Claro. Dixeron que non iban a alquilar esa casa
porque querían tela para cada vez que nos fóramos. O sea, mirade Eso aquí non pasa. qué forma de cambiar a idea. O sea, Sí. en vez de quitarlle negocio a eso que era a súa intención, marcámolos tanto. Pero es unha cousa boa é que están dando importancia a unha relación personal Sí. antes cos cartos. Sí, que non... O sea, Que aquí a veces pasa o contrario. Moito por diante, moito abrazo, moito bico e despois... paja, paja. ras. Sí. Así Ojo que todo positivo, todo Aquí viñamos positivo. a defender a cultura calleja. Sí. Todo Bueno, positivo, eso todo moi latino positivo, tamén. menos os putos zapatos, tío. Hai Entra que nun sitio, descalzarse. descálzate. Sales, volves a calzar. Entra, Pero eso é moi práctico a hora de limpiar. Sí, pero claro, para xente se ides ao Japón, levade calzado cómodo e poñer a quitar. Porque de estar todo o puto día metendo aquí... Sí. Eu con estes non, por exemplo. Non, este non, eu estes levaba as Martins, acabei hasta as narices ata de Uf. sata, ata de sata. Mas esas son ata difíciles de meter, Sí, Me cago na mar. sí. Bueno, quedan uns 5 minutiños. Madre mía. Que pasa moi rápido, dicía, xa o sabes. Sí. É que isto Pero miras outra vez, non te preocupes. Vamos a facer a pregunta rápido, Sí. Vamos a invitar o do tema da lengua. Porque Sí. é o rollo de que dixestes ti aí, como che dixo. Eles a cultura collían e atreveronse a facelo, sabes? Sin ter medo, porque houve un instagramer que dixo que falaba gallego, bueno. que a xente que lle dixía que falaba mal, entonces que deixaba de falalo. Xa me dirás ti se iso é unha boa excusa ou non. Bueno, pues xa outro tema. Sí, porque Pero- antes dicía tamén mentou de Claro. escribilo o mellor posible. Dixestes. Claro. A filoloxía. Pero o tema é, ti ves que ali ao mellor fallar dalles un pouco igual os japoneses ou... Traballan moito. Pero Son moi constantes, entón Pero, quero non dicir, fallan, tío. dame igual, quero facelo ben, ou non practicar, aínda que o falle, aínda que me digan, vale, fixastes isto mal, vale, pois ao corregirei, pero polo menos intento e dolle pa diante a cultura. Sí, sí. E ti crees que aquí en Galicia pasa o mismo? xa non co idioma, xa Boa non, pregunta. xa non están dicindo co idioma, sino que ao mellor a xente... bueno, ao final di, van na man tamén. Sí, un pouco. pero quero dicir que ao mellor hai alguén que di, va, pois non van a pandereta porque a van a tocar mal. Ti crees que eso pode pasar? E se pasa, que lle dirías a esa xente? Que veña. No, me Punto. xate, porque ti cas vender. No, hai moitísima xente que ven a clases de pandereta e non o fai ben, pero non por iso non ten por que estar na... O sea, perdón, dixeno ben, non ten por que non estar na clase. Vale. Quero dicir, non é solo Pero se antes tocalo dixestes ben. que había xente que cantaba mal, era unha desgracia. Xa. Están che tocando a moral moitísimo. Víctor, non la que mes. Pero seguiron estudiando, non o deixaron, Vale, Boa- pero boa entonces resposta. vale a pena. Quero dicir, ainda que non o fajas perfecto, É que ao final, vos pensades que as vellas de antes tocaban todas ben e cantaban todas ben? É como Boa resposta, levalo, Víctor. levalo un pouco máis quero alá. dicir, eu diría sí e no. Ao Eu- mellor non é perfecto a nivel porque- musical, pero está genial Que porque agora nós queremos buscar a perfección para ir á actuación e tocar o mellor posible, e pero que realmente unha reunión na clase é unha forma de socializar, de pasalo ben un anaco. Pero quero dicir, as vellas facían o que ti fixastes aquí no disco, por exemplo, Sí. para cerrar co disco. Sí. Comprado o disco de que o tocas como che sale do corazón. Sí. Eso, ainda que non sea técnicamente perfecto, non é a É mellor o que maneira. é o que che está Sí. dicindo ela. Non, É iso que che está dicindo. sí, sí. Xa, eu estaba sintetizando, Iván. Non me rompa la cabeza, ti. Vamos a ver, eu Non rompo me ya toca ela, la puñeta. Eu rompo ya ela, ti a min, cancha rompe ti. Claro, como estás no outro lado do vidro, A ver, haberá xente que escoite, pois, por exemplo, este disco e diga, pois que mala técnica, que mal canta, Que mal que nos mal caen esa toca, xente. e xa está. Mas non pasa nada. E haberá outra xente que dirá, wow, que timbre de voz tan chulo, que ben maneja a voz, sabes, eso. Pero ao final o resumen é que tamén as vellas tocaban de forma orgánica, como Sí. dicía cando era Sí. pequena. E hoxe en día é como unha performance. Teño Pero que é facer que- isto, sabes? Igual unha vella... Se non o fajo así perfecto, vou vestida Sí. de puta madre, ou vestido, e bailo de puta madre, entonces non mola. sí que Teño eso. que facer o puto mellor, senón Sí. pa que vou ir. Elas sabes? non pensaban eso. Claro. Elas facíano para pasalo ben. Eso non só pasa ca cultura gallega, tamén pasa co baile urbano Sí, e todo eso, sí, que todo o sí. mundo ten que facer un Hombre, baile de puta madre con- para subir o Instagram e Pasa mira con, que bueno soy. pasa con Sí. algo que esta xente
para ser máis populacho co fútbol, por exemplo. Sí. Que antes os xogadores xogaban na calle, entón, o mellor técnicamente ou estratégicamente non eran perfectos, pero había un espectáculo aí, e agora son todos seguidos das academias, e claro, son todos iguales. Todos os xogadores de fútbol son exactamente iguales. Que suspiros aquí de repente. Que é unha reflexión moi profunda, Víctor. Estamos indo a peor, estamos perdendo a alma do noso arte. No, sempre haberá xente que a manteña, pero Como por exemplo ti neste disco. o que vos decía da lingua, eu son moi defensora de eliminar os castelanismos na maior parte das veces que poidamos, pero eu, a dialectoloxía sempre, por diante de calquera norma normativa. A nos dixeronos algo de videojuegos. Teño que... Hai que cortar. Temos que acabar xa, Víctor. Vale. Este tema é un melón super importante, pero temos que acabar. Ese é o problema de ser filóloga, é máis. Icía volverá, tedes que comprar o seu disco. Mens, que é unha parroquia do Concello de Malpica, non a traducción. Nunha traducción? De que? De homes ou que? Exacto. Este Que houbo que me preguntou. Zara home, pero a mí parece fatal que non vas a Zara muller, que dixía unha señor. Bueno, esa. Pero bueno, pode ter engagement. Para Mens. A verdad que Hombres. Cuidado, It's raining mens con Icía. Aleluya. E con esta disparatada idea. Moitísimas gracias por volver a chamarme para vir a pasar un anaco que aínda que non fose falar do disco dame igual porque o paso de maravilla. Sí, que falamos do disco. Sí, pero quero dicir que falar do que sea. Eu agora quedaba falando da lingua sin problema ningún. Terás que vir unha terceira vez, me temo. Terceira temporada. Ou cuarta porque que a japonesa tamén ten que vir. Claro, agora hai que anotar un día con Haruna. Perfecto. Pois moitas gracias por vir, Icía. Víctor, foi un placer estar contigo. A todos os que nos escuitan, recordade, estamos na 103.4 de Quack FM. Somos estreados na estratosfera. Podedes encontrarnos despois este programa en YouTube, en Spotify e non en iVoox xa non. En iVoox tamén. Recordade que tamén podedes encontrarnos en Instagram e TikTok. Hasta luego. Instagram.